e os combatentes galegos son as combatentes galegos. Desde Galicia Libre quixemos falar con Xurxo Martínez. Xurxo acaba de sacar un libro sobre Antolín Faraldo. Xurxo é doutor en Filoloxía Galega, está especializado no Rexurdimento e ademais leva unha temporadiña aí última que está sacando libros que dá justo que os saque, ademais cunha velocidade impresionante. O ano pasado sacou a guía do Vigo Rebelde, tamén sacou un libro sobre Reboiras, un libro moi completo que dá unha perspectiva que non se coñecía até o momento, e agora parece que quere facer o mesmo tamén con Antolín Faraldo, que é un personaxe que quizás supón o esquezo máis grande sobre nós mesmos. Antolín Faraldo é unha persoa que protagoniza a Revolución do 1846, que dá base a todo o soberanismo que ven despois, e que é un completo descoñecido para a maioría das galegas e dos galegos. Hoxe en día contamos cunha única estatua de Faraldo en Betanzos, é un paseo marítimo, moi pouquiñas rúas e prazas, e Xurxo tamén o comenta neste libro que teño aquí. É un enorme, un gran descoñecido para o noso povo, cando realmente, quizáis, o que hoxe somos, mesmo que se dea galego nas escolas ou que se estude literatura galega, sería imposible sen esta persoa. Ben, antes de nada, Xurxo, moitísimas grazas por facernos caso e estares aquí. A primeira pregunta, que é o que te leva a facer un traballo sobre Faraldo? Bueno, primeiro agradecervos a vos o interese e a oportunidade de poder falar un pouco alrededor de Faraldo, porque, como dís, é unha persoa esquecida e, portanto, aparece moitas veces como un engadido a unha retórica, ¿no?, de discursos sobre as orixes do nacionalismo, pero moi poucas veces sabemos exactamente cal foi a súa contribución ou a súa participación en todo o que foi o que se podría chamar a construción do imaginario nacional e do que é o pensamento nacionalista, ¿no?, dos seus inicios até agora. Este ano era o 200 anos do natalicio. Entón, era unha data redonda para pedir, sobre todo, unha axuda económica para a publicación do libro. Temos que pensar que este tipo de ensaios, normalmente para unha editorial, neste caso, a editorial Alvarellos, supón un risco importante económico, porque a realidade é a que, a pesar de que poida ser unha figura atractiva para moitas persoas, o mundo do ensaio ten un número, digamos, de vendas limitado. Entón, coincidindo, eu xa tiña traballado cousas de Faraldo por motivos de investigación sobre o século XIX, aparecíame, eu iba recollendo información, pero nunca me pusera, digamos, sistemáticamente a traballala e tratar, sobre todo, de interpretala, ¿no? Porque senón caeríamos nunha especie de positivismo académico, é dicir, unha acumulación de datos sin interpretación, nin someter o personaxe e os seus textos a tensión dunha época tan intensa como foi o século XIX. Por tanto, aproveitando ese 200 anos do natalicio, a través de Alvarellos Editora e coa aportación, coa pega económica da Deputación da Coruña, botámonos a publicar este libro. Moi ben. Hai o ocultamento de Faraldo responde tamén a unha tradición histórica dentro do propio soberanismo, que xa parte dos precursores de Murguía, na que se pinta como unha especie de moi eufórico ao comezo, pero que ao final parece que como que baixa a orella, e ademais como unha persoa irracional, no sentido de arroutado, que non ten un pensamento ordenado. Barreiro, por exemplo, di que é un arroutado que non ten un pensamento lógico ordenado. Quizáis porque se analiza todo o seu pensamento como se fose producido nun único momento. Ti no libro, por exemplo, falas de que, claro, iso non se pode considerar unha unicidade dun único momento, senón que é unha evolución. Este tratamento de Faraldo, ti a que crees que corresponde? É lonxico, é dicir, parte xa desde o propio século XIX, chega ata a actualidade, contribúe a esa ocultación do personaxe. Por que crees que se dá? Bueno, boa parte de razón levas cando dixo de Murguía, ¿no? En os precursores dalle o mérito e o privilexio de colocarlo á fronte dese libro, é o único da xeración anterior á da propia Murguía que se introduce no libro e, por lo tanto, sitúanolo como unha das referencias e un dos precedentes do nacionalismo. En realidade, Faraldo o que fixo foi establecer un temario que Murguía desenvolve.
Se collemos a obra a pouca obra que produciu Faraldo, porque morreu moi novo, e vemos cal foi a produción intelectual de Murguía, en canto a cuestión do nacionalismo, da historia, da interpretación histórica, etc., vemos que o que fai Murguía é partir dun temario elaborado por Faraldo. É moi fácil digamos, de detectar cando lemos os textos nesta escolma, que tamén no libro temos unha escolma dos textos, pois coller determinados, sobre todo el Porvenir, el Recreo Compostelano, e aí vemos como coinciden, digamos, temas que para isto Murguía desenvolverá. O propio Murguía di que as bases do que el chamaba el regionalismo gallego están asentadas en el Recreo Compostelano, ¿no? Que era un dos periódicos nos que está Faraldo e Antonio Neira de Mosquera. Posteriormente, o Resurdimento fundamentalmente está contemplado como unha cuestión literaria, moi ligada á lingua galega, ¿no? A promoción da lingua galega. Eu levo anos traballando sobre o Resurdimento e trato sempre de explicar e de facer unha aclaración terminolóxica. O Resurdimento é un movimento amplo, organizado, que está expandido por todo o país e que ten unha expresión social, cultural, política, literaria. Pero se collemos o Resurdimento simplemente como aquela produción feita en lingua galega e saímonos do seu tempo, non entendemos que é o que sucede no século XIX. É dicir, unha cuestión é entender a literatura galega dentro do criterio filolóxico, é dicir, daquela que está producida en lingua galega, e outra cousa é despreciar os textos de autores galegos desa época. Porque entón estaríamos, digamos, amputando unha parte da nosa historia, cando, por exemplo, Benito Viceto, que ten toda obra en castelán, é fundamentalísimo para entender moitas cuestións do século XIX, o propio Murguía, que deixou 4 textos en lingua galega e unha obra dun 99% escrita en castelán moi voluminosa, non? Entón, bueno, hai estas consideracións previas. E despois, o propio Murguía, o que dis, encárgase de unha maneira de sinalalo como o primeiro, pero despois, como diste, é unha especie de desertor, ¿no? Un apóstata. Despois do 46, a frase de Murguía máis ou menos ven a dicir desde abril del 46, desde maio del 46, Faraldo ya non nos pertenece, ¿no? Logo conta toda unha vida de posterior do exilio, etc., da súa morte, que é todo moi fantasioso, que axudou a crear un mito, digamos, que ten como ese contraste, que é o que dicías ti, o rapaz que, como o rapaz non ten unha formación intelectual preparada, que se deixa levar por un impulso juvenil, que aínda non ten, digamos, a experiencia da vida, pero que despois, cando chega o momento digamos, apoteósico, recóllese e di, bueno, eu desenténdome porque isto non vai comigo xa. Todo eso creo que queda demostrado no libro que é falso, pero que serviu durante moitísimos anos para que os posteriores biógrafos tamén aceptasen esa idea de Murguía, como pode ser Cores Trasmonte nos anos 70, que fala de confusionismo ideolóxico en Faraldo, porque eles collen a obra de Faraldo e interprétana como un todo seguido, non a sitúan no seu tempo histórico. Por tanto, non se pode interpretar correctamente. Eso é, para mí, do meu punto de vista, un erro analítico elemental, porque hai xente que o defende, igual que hai xente que colle os textos de literatura, lee a Rosalía e non interpreta ese texto no tempo en que se publica ou no tempo en que o escribe. Simplemente dice, mira, Rosalía, pumba. Non, eu creo que non. O que temos que facer son estudos socioculturais, non estudos, interpretacións lingüísticas ou literarias únicamente. E posteriormente, Ben Barreiro Fernández, no seu referencial libro del levantamiento gallego de 1846 e el nacimiento del galleguismo, e aí, nese libro, exactamente, esa edición Espico Sacro, que era unha editorial de Santiago das primeiras. Sí. E aí nese libro tamén fala desta idea, repite un pouco esa idea de confusionismo ideolóxico e incluso chega a dicir que é un mito que perxudica máis do que favorece o nacionalismo galego. Estou convencido que Barreiro Fernández arrepentiuse moito de ter escrito iso, no? Co paso do tempo, e non teño ninguna dúbida que sería algo que borraría se houvese unha segunda edición, non? Pero todo isto é o que axuda ou explica, en parte, o esquecemento ao que se viu sometido Faraldo. E, por tanto, entendeuse como o autor dun manifesto político dun goberno de 1846 porque alguén lle dixo que escribise. E, a partir de aí, toda a súa figura non importa. Simplemente o autor dun texto porque estaba aí, porque tiña un amigo que era o presidente do goberno, que era Pío Rodríguez Terrazo, e puso ao seu lado. Todo isto queda demostrado no libro que é totalmente falso.
hai tamén un punto que axuda a esta tergiversación, a esta idea do confusionismo ideolóxico, que é o Faraldo católico. Faraldo é un católico do século XIX, pero é un católico da vertente máis progresista do entendemento cristián nese momento. Segue a Lamartine, e segue todas as teorías máis avanzadas que serían como os antecedentes da teoloxía da liberación actual, non? Entón, esquécese moitas veces tamén o confronto que ti resaltas no libro, primeiro co arcebispado de Compostela e despois, cando é director de la Europa, co propio Vaticano, que é unha cousa que se descoñece. Entón, quizáis este confusionismo, Barreiro, por exemplo, pon o caso de que fala das sociedades de caridade compostelás como para decir que ten confusionismo ideolóxico porque, por un lado, coñece os socialistas utópicos, pero, por outro lado, valora a caridade das mulleres compostelás, das donas compostelás que van participar en obras de caridade. Claro, se o entendes desde o punto de vista dun catolicismo progresista, non che crea moita contradición, pero se o pos así nos anos 70, que é cando escribe Barreiro, cando a religión é vista como non ten ningún punto positivo, entón, claro, alimentas ainda máis esa imaxe, non? Ti no libro deixalo bastante claro, é unha gran achega que fixeches, de feito. Sí, o primeiro artigo non o incluímos no libro, porque hubo que despois, facer evidentemente unha peneira de textos, pero o primeiro artigo que publica Antolín Faraldo titúlase Palabras de religión. É un texto dun olor a incenso absoluto, unha interpretación de Galicia plenamente católica. Chega a dicir que únicamente a humanidade se salvará cando se convenza de que é católica. Parte desta idea volve a repetila en Recreo Compostelano, en 1842, di algo así como que a Igrexa e o catolicismo explican a organización de Galicia, etc. Pero aí hai unha maduración do pensamento, porque en realidade, e aí hai un traballo, eu creo que tamén fundamental, que fixera Ramón Villares sobre como a Igrexa determina o funcionamento de Galicia dende a Idade Media ata hoxe, e é unha cousa evidente, a distribución territorial, o traballo no campo, a economía, a presencia dos mosteiros, a propia literatura, todo está moi metido aí, non? E Faraldo introduce esa idea cunha pequena maduración respecto dese primeiro artigo que falaba, que era, o catolicismo era a salvación única e posible. El xa empeza a interpretar en que medida o catolicismo determina o proceso da historia nacional. Entón, hai un pequeno matiz. Xa non é que o catolicismo nos salva, é que hai que interpretar como a Igrexa intervén e condiciona a evolución do noso povo. De acordo? E o que dicías tamén ti, posteriormente, o que sucede é que Faraldo procede dunha familia ultraconservadora, o seu pai absolutista, perseguida por liberais, etc. O pai era terriblemente absolutista, mesmo chegase a dicir en Betanzos que o pai desexaría a morte dos seus fillos solamente pensando que algún día pudiesen ser liberais, non? Seríanlle todos liberais, por certo. E morreu de vello sabendo que todos eran liberais. Entón, é unha casa moi, moi católica, pero Faraldo é un rapaz que xa vive en Santiago en 1833-34, xa observa o que hai nas rúas de Santiago de pobreza, da fame, da migración, etc. Entón, ten como, non é unha persoa que vaya cos ollos, saio da miña casa e vou á universidade, é unha persona que sai e mira ao lado, está vendo o que sucede, e ve que hai un neno que morre de fame, e unha muller que pide comida, e uns carros cheos de alimentos que escapan cara fora, xente que se acumula para sair aos portos de Vilagarcía, de Carril ou de Vigo a Coruña. Todo iso vai creando unha conciencia. Estás, César? Sí, estou te escoitando. Que se cortou a imaxe, que quedou nun C. Non, pues estaba aí Pampo mirando para ti. Estuvo no cortar despois. Ahora, vale, sí, deu que ir a cobertura, vale, perdón. Ben, entón, el vai observando esa realidade, entón vai acomodando o pensamento católico a esa realidade. Eu no libro trato de explicalo en as conferencias tamén. Se un colle a figura do actual Papa Francisco e colle os seus dous inmediatos predecesores, Benedicto e Juan Pablo II, un xa se detecta que dentro da Igrexa hai como correntes distintas, ainda que nos podamos pensar o que queiramos sobre a institución, sobre o catolicismo, a fe e a religión, etc. Pero é evidente que hai sensibilidades distintas. Ben, a teoloxía da liberación, todo o que foi a tradición dos curas progresistas, dos curas obreiros, dos curas revolucionarios, etc. Isto é o que explicaría, saltándonos 150 anos antes,
o pensamento de Faraldo, que é o que dice, é o chamado neocatolicismo. En que medida as ideas do catolicismo poden ser útiles á sociedade. Este é o fundamento. E aí é importante falar desas figuras desta época, porque tamén se demostra que a idea de que nós somos un país a marxe de Europa, que todo tiña que chegar a Madrid, Madrid encargaba de distribuir, ¿no?, como un croupier de póker a información ás periferias, é falsa. Nós tiñamos a principal vía de comunicación a través do mar, tiñamos figuras que estaban, digamos, no miolo do que sucedía en Europa, entón había unha conexión directa con ese centro de pensamento de saber. Faraldo lee os autores, a Lamartine, lee a Laminé, lee a outros, xusto no momento en que se están producindo eses textos, ¿no? Ele identifícase. Esta forma de interpretar este apartado do pensamento, digamos, religioso, que é o que dis, foi utilizado como unha especie de anatema contra el, é o que permite entender, para a miña forma de velo, correctamente esa frase en que di Sócrates, Cristo, Fourier, ¿no? Sí. Entón hai xente que decía, non ves, non ten sentido e tal. Non, porque él utiliza esas figuras na medida en que son representantes da liberdade. Pensemos, creo que San Marcos, un dos evangelistas, di que Cristo dixera que antes entrará un camelo polo ollo dunha agulla que un rico no reino dos ceos. Sí, pois eu penso por aí vamos. O Evanxeo de Lucas é o que máis nese sentido, o máis social nese sentido, é o que ten cousas máis contundentes. O de Marcos é o máis violento, de feito. Ten partes que son moi agresivas. El recolle toda esa tradición. Outra cousa tamén que temos borrosa, é dicir, que nos tapa a realidade, é esta imaxe de que son uns románticos arroutados que non pintan nada no levantamento do 46, é que o fan porque acaban de suprimir o reino de Galicia simplemente, e por unha especie de irracionalismo identitarista que os leva a iso. Cando, claro, estamos falando de xente que coñece o feminismo, que empeza a falar dos dereitos da igualdade da muller na Academia Literaria en 1843, e que fala, que coñece a Owen, a Fourier, os socialistas utópicos, que ten relación cos socialistas europeos a través de Ramón de la Sagra, non? Esa imaxe que se contrapón tanto coa realidade, acláranosla un pouco, e que no libro está moi ben explicada, porque eu creo que é un das pezas fundamentais para a tergiversación do personaxe tamén. Eu creo que un dos temas pendentes é analizar o romanticismo, non? Sobre todo o romanticismo no caso galego, porque sobre todo asociar a idea do romanticismo como con Becker, cuestións amorosas, etc., tamén unha cuestión conservadora, moitas veces, porque se interpreta como unha reacción á ilustración e, por tanto, ao racionalismo. Bueno, eu creo que hai un libro de un filósofo, neste caso, sí, liberal, que é Isaiah Berlin, As raíces do romanticismo, pero que ten unha interpretación moi interesante, non? Na medida en que o romanticismo, para resumilo moi resumido, viría a ser romper cos marcos do que algúns nos di que é racional. E esta idea é fundamental, porque os racionalistas poden decir, ou a ilustración, de que dentro da súa lógica, por tanto, a lógica dunha clase social, establece os marcos, os límites, os románticos din, parte dunha tendencia do romanticismo, non todos, pero tamén os houbo conservadores, pero o romanticismo progresista o que di é, non, aquí non vale marcar, digamos, fronteiras o que nos pensemos. É certo que hai unha expresión amorosa, de sentimentos, etc., pero tamén hai unha expresión política. O que non estaba permitido pensar, porque racionalmente os ilustrados dicían que non se podía ir máis alá, os románticos deciden si facelo. Lord Byron, que é unha das grandes figuras do romanticismo europeo, morre en combate, defendendo a independencia de Grecia, non? Hai distintas figuras sobre o romanticismo e a propia idea do romanticismo que debemos repasar e a mellor facer algún libro sobre esta cuestión. Esta idea, este baño de romanticismo sobre as figuras da xeración do 46 é o que distí, resta importancia o que fixeron. Era como un episodio máis desas tolemias que facían no século XIX, de coller as armas, de dispararse entre eles, e non se sabía moi ben para qué, porque todos o facían en aras de non sei cales ideas. Isto non se axusta a liberdade. É unha simplificación tan bastarda que realmente é insultante, non? Pero a súa vez, como é tan bastarda e tan simple, é moi fácil de que petre na cabeza, non? E a xente diga, bueno, pois efectivamente eran uns arroutados. É o que distí. Aquí hai unha maduración dun pensamento
político e filosófico dunha época que sucede en Europa. É dicir, damos unha importancia tremenda ao que sucede na Revolución de 1830 en Francia, ao que sucede despois no 48 en Alemania, aos levantamentos de independencia de Bélxica, etc. É o que está pasando. Isto é inicios do século XIX. Pois aquí tamén pasaba a recepción de todo isto, non? Ben, eu creo que nese sentido temos que facer un repaso sobre o que se entende sobre o romanticismo e, polo tanto, poder valorar máis justamente esa tarefa que desenvolve no 46. Ao final, a Revolución de 1846 é un levantamento militar liderado por un goberno civil, algo que non é moi propio de época, para organizar política, económica e incluso cultural ou educativamente un país, que é o noso. Sí, e isto ten unha profundidade moi importante, De feito, esa caricatura que pintan dos provincialistas, dos primeiros galeguistas, de que son identitaristas, case cazurros que viven ali e que queren pecharse no pasado, comparándoos cos movimentos máis reaccionarios como os carlistas, con un rollo identitario así de atrás ou de volta atrás, é curiosísimo que o fagan no noso caso, non? Porque, é dicir, é xente que está a última do pensamento que hai en Europa, a última das novas tendencias, e quizáis esa marxinación do seu papel na revolución, que é o goberno civil, no que el é prácticamente o secretario, pero do movimento é case como líder ideolóxico, os que están levando a batuta. Abonda con ler as cartas entre os mandos militares e o goberno galego para darse de conta quen está dando as ordes, que é o goberno civil. E, ademais, hai unha implicación civil coas xuntas locais que é impresionante. É algo que non se produce en ningún levantamento español, en ningún pronunciamento militar español do 19, se pronuncia con tanta virulencia quizáis ata o 68, non? É dicir, unha cousa fora do normal nese momento, esa implicación civil, é que está liderada por provincialistas, que é unha cousa... Nesta liña, queríache preguntar, o esquema este clásico, de que primeiro empezamos coa nación cultural, despois ímonos ao regionalismo, e despois xa empezamos a ser máis radicais, eu creo que un dos problemas de Faraldo, e que por iso tamén se oculta, é que racha o paradigma, pero vamos, o besta. El defende unha nación civil, e ti dilo no libro moi ben, unha nación cívica, antes que unha nación identitaria, é dicir, ten un pensamento máis francés que alemán nese sentido, non? Na concepción de nación. Entón, claro, racha o esquema, porque hai varias veces que Faraldo invoca a nacionalidade galega e que fala tamén de independencia. E incluso no Porvenir, que é un periódico que non pode falar abertamente pola censura de Narváez, varias veces fai como pequenas alusións á recuperación da independencia. Nese sentido, como crees que encaixa este Faraldo revolucionario, que coñece as tendencias máis progresistas de Europa, feminista, e que non ten medo en afirmar a nación galega no seu momento, moito antes que Murguía, por exemplo, no paradigma que estamos escoitando unha e outra vez de evolución, moi eurocéntrico, por certo, porque en América, por exemplo, non se dá así. Primeiro toman o poder e despois construen a nación, que é 20 anos antes do que están facendo eles. Eu creo que aí hai un paralelismo bastante evidente. Entón, como ves isto dentro do paradigma que estamos estudando nós nas escolas e nos institutos? Sí, o que temos que ter claro é que cando se estuda provincialismo, regionalismo e nacionalismo, ten que entenderse como un proceso de construción nacional. Claro. É dicir, é nacionalismo, outra cousa é o nome que se lle poña, os marcos e a definición exacta do seu pensamento, etc. Pero ten que entenderse a día de hoxe a esta luz. Non se pode entender, non son regionalistas no termo que entende hoxe en día a rexión, non para nada, todo o contrario. O regionalismo nace precisamente despois da derrota da Primeira República porque non é federal. Entón, os cataláns, que son os que din os primeiros en fundar os partidos regionalistas como tales, de partidos propios e únicos de Cataluña, como resposta a esta imposibilidade de crear unha federación de povos ibéricos, non? Ben, entón, este é importante porque tamén crea un problema na percepción de Faraldo, non? O que falabas ti. O provincialismo é unha fase máis, é a primeira, non exactamente no tempo, pero terminolóxicamente sí, que establece unha idea de que somos unha nación. Pero a idea de nación entendida, como diste, dende un punto de vista civil, dicir, somos nación, e isto é algo que repite constantemente Faraldo, o que lle dá moita importancia, é a educación e a conciencia do povo. Entón, cando
a nación teña conciencia de ser nación, seremos nación. É unha definición tan democrática que debería estar aprendida por todo militante do nacionalismo galego, catalán, vasco ou de cualquier nación do mundo, ¿no? É dicir, nós seremos nación na medida en que o noso povo teña conciencia de serlo. Non porque falemos galego, non porque haxa castros, non porque interpretemos a época sueva como un período de independencia. Non. O que hai que ter é a vontade, é o que decía Ranán, do plebiscito de todos os días. É dicir, afirmar como povo e como nación. E isto é o que di Faraldo, que é moi distinto, como dicías ti, o que vai dicir Murguía e todo o resurgimento posterior e do que de alguma maneira vai beber as Irmandades da Fala, o Partido Galeguista, Vicente Risco, toda aquela xeración do 16, o chamada xeración Nós. Entón, Faraldo, neste sentido, é un outsider da nosa tradición, pero é un outsider moi democrático, non? Radicalmente democrático. Por iso tamén creo que é injustísimo o seu esquecemento na medida en que unha figura que ofrece uns valores, ofértanos uns principios moi actuais e moi rendibles, ¿no? Políticamente. Falabas do feminismo, podemos falar da liberdade de opinión, da liberdade de expresión, da loita consecuente con as ideas, etcétera, etcétera. Eu creo que esta é unha das facetas, polo menos no libro, que a mí máis, cando fixen a investigación, máis me sorprendeu, non? Esa interpretación. En Faraldo non hai unha preocupación porque nos nosos montes ou nas nosas aldeas haxa folclore ou porque en galego se digan as palabras desta maneira. Non hai nada, el non atenda nada disso. E dice, de alguma maneira, no libro, creo que tamén hai unha frase que escribo que resume isto. A nación non se funda con un poema. A nación fúndase con un acto político. E isto é o que fai Faraldo e o que quere facer no ano 46 coa revolución. Esa coherencia vital con súas ideas leva tamén moitas veces a, que é unha cousa que é moi interesante no teu libro e que non se comentara nunca, a ser un duelista. Por exemplo, hai 3 duelos que aparecen, é dicir, unha faceta dun intelectual e dun dirixente galegista pouco común é a opción pola violencia, unha e outra vez, e de feito que el mesmo estea á fronte dos irregulares na batalla de Sigüeiro, diante de todo, con unha pistola en cada man, como define Pereira, o seu descendente, diante dun exército popular, é pouco común na nosa historia, na nosa tradición política. Entón, quizás lle dá un carácter pouco coñecido e, ademais, inusual na tradición do noso movimento político, non? Quizás aí descobres unas cousas no libro interesantísimas. Contanos como era ese Faraldo que era lume puro a hora de defender as súas ideas. Cando, por exemplo, pechan El Porvenir, as dúas causas centrais do seu peche, unha é o provincialismo, cousa que sempre foi ocultada, ou polo menos non se difundía, e o propio Faraldo, algún dos textos que recuperamos, dice abertamente, de que ter dito todo para Galicia fora un pecado, ¿no? Que provocara unha persecución. E despois houve un motivo en cando se enfronta o director dun periódico provincialista, pero conservador, que isto é interesante, dicir, non é como a Biceto, ou como a Murguía, ou como a outros que dicían, bueno, somos irmáns de Galicia, todos... No, Faraldo dice, moi ben, somos irmáns, pero tú és un conservador absolutista, eu sou un progresista liberal, republicano, etcétera, etcétera. Ben, frase que di é algo así, llegará un día en que callen las palabras e hablará el acero. O que quere, ao final, decir Faraldo é que a defensa consecuente das ideas ten que levarse ata fin. Se isto supón ir a un duelo con un director dun periódico conservador que se dedica a insultar e a atacar e a menosprezar as ideas do progresismo, ele está disposto a ir a ese duelo. Se hai persecución, se hai prohibición de prensa, se hai continuas chamadas ao goberno civil e militar, se hai ameazas, entón, como di el, cando pechan El Porvenir, os amigos dinlle, bueno, pois saca outro periódico seguindo a mesma liña, pero con outro nome. E el di, non, isto non é solución de nada. O camiño que nos dan é a revolución, punto. E isto é a que se dedica, porque hai xente que pensa que Faraldo chegou a revolución porque o chamou Pior Rodríguez Terrazo por, bueno, mandarlle unha misiva a cabalo, oye, vente pa aquí. El está en toda a conspiración previa, aínda que non saia na reunión en que estuvo o Infante ou en que estivo Solís. É evidente que el está metido, porque creo que se demostra no libro, a actividade política e social. Era un personaxe moi popular en Santiago, ¿no? En Chía, contamos aí un caso do debate sobre o suicidio, que enche unha das salas
alrededor dun debate sobre a cuestión do suicidio, non? Ben, eu penso que ao final de Faraldo temos que pensar esta idea de que defender a liberdade é o horizonte e fronte aos atrancos que haxa hai que seguir adiante, como di neste caso Faraldo, con todas as consecuencias, que para él foi duelos, pero tamén foi a represión, o exilio, a censura, etc. ¿no? Entón, bueno, creo que neste sentido é outro exemplo, cando padecemos aínda a día de hoxe, ¿no? Persecucións e censuras por determinadas opinións ou incluso directamente cárcere por determinadas mensaxes simplemente que son palabras e unha opinión política, pois hai 150 anos unha persoa que tamén, por defender o que agora nos parece normal, pasou o mesmo. Outro punto interesante do libro, quizáis xa para rematar, son os últimos anos de Faraldo. Ata hoxe pensábamos que, bueno, Murguía insinúa que foxe para Andalucía por amores, prácticamente, como unha cousa romántica de estar namorado e que vai para ali, pero claro, eso non cadraba moito co propio personaxe. De feito, aparece públicamente varias veces máis, chega a dirixir a Europa, é dicir, participa políticamente e ademais participa polo país. Sae no propio ano en que morre, no ano da fame en Galicia, no 51, sae defendendo a axuda a unha Galicia que está totalmente arrasada polas penurias e a fame. Entón, como son esos últimos anos de Faraldo? Ti no libro descobres cousas completamente anovadoras con respecto ao que se sabía de antes. Contanos un pouquiño e xa rematamos. Se queres, unha última mensaxe sobre Faraldo e sobre o que significou para o país e o pouco que o lembramos, non? Sí, eu creo que a parte máis importante do libro é, digamos, desterrar ideas falsas sobre a vida de Faraldo, non? Alén de todo o que falamos ata agora do seu pensamento, incluso a nivel do que significaba o concepto de nación, o tema do suicidio, textos que non se coñecían, etc., que son interesantes, pero creo que a parte máis crucial para ver a un personaxe redondo na súa forma, ¿no? na súa trayectoria, é o que sucede despois da Revolución do 46. Sábese que se exiliou, primeiro detéñeno, digamos, en Camiña, cando escapa de Vigo cara a Camiña, trasládano á cadea de Penixe en Lisboa, e logo consigue un indulto no ano 1847, ¿no? Gracias a unha intervención de Nicomedes Pastor Díaz, non no seu caso persoal, sino en xeral para todos os exiliados provincialistas do 46. Ben, el volve a Betanzos en agosto do 47 e inmediatamente aparece primeiro en Santander, non sabemos exactamente por qué, ou non o descubrían por que motivo, pero despois aparece en Madrid e 2 meses despois, a finais do 47, asentado en Córdoba, nunha vila que se chama Pozo Blanco. O motivo, como decías, non foron os amores, sino que ali situaban Vicente Manuel Cociña, que era un amigo moi cercano á familia, tan cercano que unha das fillas de Vicente Manuel Cociña, perdón, acabaría casando con familias de Faraldo. Ou os netos, ahora non recordo exactamente. Pero, bueno, que hai un cruce posterior. É o antepasado de Pereira, non? Do Antonio Pereira, Lago Pereira, que escribe despois. Crúzanse as familias. É dicir, unha sobrinha de Faraldo chamábase Antolina, a filla da súa irmá Socorro. Esta Antolina acabará casando con un fillo con un neto de Vicente Manuel Cociña, que ademais tamén se chamaba Antolín, en honra a Antolín Faraldo. O sea, eran Antolina e Antolín, os dous en honra de Antolín Faraldo. Ben, quérese dicir que a relación entre Cociña e os Faraldo era moi íntima, moi estreita, dende xa época inicial. Estudiaron de pequenos, ¿no? Un irmán de Faraldo, Tiburcio, xa estudia con Vicente Manuel Cociña, logo comparten periódico, el Centinela de Galicia, viven a Academia Literaria. Bueno, había unha relación moi estreita. Isto explica por que acaba aí, en Pozo Blanco, por esa relación. E dedícase a traballar na empresa que tiña Vicente Manuel Cociña, entre o ano 48 e o ano 50. Ben, posteriormente trasládase a Madrid, como dixeches, aparece dirixindo el periódico La Europa, que será pechado por orde do Vaticano, que isto tamén é algo moi importante. Foi o nuncio do Vaticano quen solicita ao Consello de Ministros o peche inmediato do periódico, por un tema que está comentado no libro, e posteriormente integra
a redacción de La Nación, que é o principal periódico do progresismo avanzado naquela época en España, que curiosamente estaba dirixido por José Rúa Figueroa e tiña como redactor xefe Antonio Romero Ortiz. É dicir, os tres que dirixiron El Porvenir, ¿no? Que paradóxica é a vida. Os tres que dirixiron El Porvenir acabarían os tres xuntos ao mando principal xornal do progresismo español, de tendencia abertamente republicanas, etc. Ben, xa sendo Faraldo redactor de La Nación, trasládase enfermo a Granada a tomar baños, como se decía naquela época, era un balneario, e ali alcanzou a morte de maneira inesperada, non? Foi unha morte inmediata e quedou ali. E o que decías ti ao principio e un pouco que recordabas agora na pregunta, cantas alamedas, prazas, edificios, estatuas, esculturas, placas coñecemos sobre Antolín Faraldo. Pero a realidade é que se nós temos un goberno autonómico, un autogoberno, ou hai unha esperanza de abrir novos procesos de maiores competencias de soberanía política, etc., é porque alguén en algún momento indicou, aínda que fose de maneira moi difusa, que ese era o noso horizonte. E o primeiro, de maneira simbólica, o primeiro e o mellor, como dixo en Murguía, foi Antolín Faraldo, non? Entón, que injusto que un se poida chegar ao Panteón de Galegos Ilustres e non saiba, non teña ni unha mísera placa, ni un nome que diga este é Antolín Faraldo. Non podemos esquecelo neste sentido, porque temos que ter conciencia de que as cousas non naceron de por sí. Todo ten unha evolución. E por algún motivo hai persoas que acadan un protagonismo nunha época e hai que recoñecerlo polo esforzo, polo sacrificio que tuvo, pola inteligencia que puso ao servicio do común, etc. En este caso, a historia de Faraldo é realmente avergonzante para nós como povo, non? Que desmemoria temos, non? Do que sucede coa nosa toma de conciencia como povo. Se o povo vasco ou o povo catalán tivesen a un personaxe como Faraldo que dirixe unha revolución na metade do século XIX, que proclama a independencia de facto, un goberno propio, é unha constitución galega, como chamaba a prensa española nese momento, e teoriza sobre a nación galega nos anos 40, que fala de feminismo e de socialismo nos anos 40 do século XIX, supoño que todo o mundo, incluídos nós, estaríamos bombardeados por todos os lados con iso. En troca, temos esta triste situación na que nin sequera se lembra. Obrigadísimo, Xurxo, obrigadísimo polo teu traballo, animámoste a que continues desenterrando a nosa historia e rachando o paradigma dominante españolista que nos cerca por todas as partes. Contaremos contigo todas as veces que poidamos e abusaremos da tua confianza todas as veces que poidamos. Obrigado. Cando que irades. Gracias. Los combatentes galegos son semente que madurar. As combatentes galegas